Este é un viveiro moi grande, somos sobre 90 personas traballando aquí. A maior parte mulleres, facer diferentes traballos, aclimatarnos e acondicionarnos a cualquier tipo de cambio. É un valor engadido para o noso traballo, non? A planta galega ten un sitio no mercado europeo. O que percibimos a necesidade que tuvo a xente de mercar plantas e ter plantas na súa casa, porque proporcionaba benestar, ¿no? Felicidade, ¿no? Eso tamén o notamos. Creo que a xente tamén cada vez vai entendendo que o apoio ao comercio local, pues, é importante.